acordo. Espera un pouco. A ver, a usted ten que contar así o que recorda do pueblo, como eran antes os camiños, as casas, e así cousas desas. Non había carretera, nin luz, nin auga, nin nada deso. Eu acordo a ter fame dun pedazo de pan e non o tiña. E acordo a entrar na casa aos noite todas as oscuras. E ás veces acendíase unha piña dun piñeiro para comer a cena. Outras veces acendíase un pequeno candil de gas, que era a única, ou os que podían tiñan unha vela ou carburo, pero os que non podíamos, pois acendíamos unha piña ou unha luciña de gas, cando había. A roupiña, pois, hasta que non se conocía de que era. De que color era? De que color era. E chea de remendos, Toda chea de remendos, uns por encima de outros, e así se andaba. Tian zocos, toda... Era o calzado que había, uns zocos de madeira, paus de madeira. Uns papiños de madeira, claro, e ao salir da porta, pois, lama, todo, bolleiras, lamas, que non, nin había carretera, nin había luz eléctrica, nin había... Nin agua. Nin agua. Había que ir a unha fonte de buscala cun caldeiro, un balde. E non salía con terra. No verão escaseaba, había que apañar na fonte cunha lata ou un cazo, poder encher o caldeiro, que non se podía nin encher o caldeiro, que había que andar con un cazo enchendo o caldeiro, que había só unha pouca no fondo da fonte. Logo eu despois, máis tarde, fixen un pozo para ter agua para a casa. Home. E despois foronse facendo baños. Despois... Baños, veu a luz e empezaron de vir algunha nevera, a televisión e cousas así, pero eu son máis novo, pero tamén acordo a non haber a luz. Criei-me sin luz e sin agua na casa. É que ensoñaba nun váter naqueles tempos. Entón, para ducharse antes, como se facía? E a carretera, para poder vir un coche ao pueblo, empezámosla de facer entre eu e dous veciños máis. Que antes era todo en terra. Para poder entrar desde Piroño á Viriña, que eran camiños, e foi a primeira entrada que tuvo de pista de terra, e fixeban entre ali o Toño da Felicita e eu, e ali o Bernardo. Fixemos por aí cerca de 1 kilómetro de pista, un día cada semana íbamos para ali, para a carretera, cambiar os muros e anchear. E foi a primeira vez que se fixo a entrada para poder vir un coche ao pueblo. Despois, máis tarde, xa cando veu a democracia, empezaron de poñer alcaldes xa por votación e todo eso, foi cando empezaron de fazer as pistas que se fixo esta que sobe ao San Amaro, e ya que vai xa a Salamonda, por aí, fixéronse despois máis tarde. Pero eu xa digo, a primeira entrada de pista ao pueblo fixémola entre tres. E así nos campos e eso, como se foi facendo despois? Nas terras traballábanse con unhas vacas,
puñíaselle un xugo, unha canga, ou como se queira chamar, e arábanse as terras tirando as vacas por ela. Un tiña que ir diante das vacas chamando, para que foran ben por o rego, e outro detrás arando, e despois pasábase unha grade de madeira, tamén enganchada nas vacas, e allanabas así a terra, e sembrabas o mesmo, cun arado. Só que era cos animales. Claro, e carretábase o abono e os toxos para as cuadras, e todo eso, cun carro de madeira tirado por as vacas. E o pan antes como se facía? O pan, agora, como se facía? O pan, pois, había noutros pueblos un forno onde se iba a cocer o pan, aquel forno. Despois, as persoas que eran habilidosas, por exemplo, como era a miña muller, fixemos un forniño na miña casa e cociámoslo na miña casa, o pan. Ibas ao muiño, moer o millo e ao centeo, había que ir co saco ao lombo, se cadra 4 ou 5 kilómetros para ir moer, para ir ao muiño. Andando co saco ao lombo? E despois aquela fariña faíase masa e cocíase o pan. Fun eu con un saco ao lombo moelo podeslle poñer, desde o San Amaro ou desde a Viriña, que é onde eu vivía. Desde a Viriña hasta Untes. Ao lombo. Ao lombo. E para lá e para cá, co saquiño ao lombo. Que non había... Os muiños eran muiños de regatos, de ríos. No verao, cando non había agua nos regueiros, pois había que ir ao río, onde había muiños no río. Eu fun a Barbantes, e ali xa non tiña vez para moer, entonces seguín por a beira do río arriba hasta Untes. E alá en Untes moín. Cando chovía había agua bastante, había muiños por o regato que vai, chamanlle da lagoa. Nós chamamos da lagoa, depois vai indo alá por Eiras, ya lá, que vai salir alá cerca de Razamonte, había varios muiños, no. Pero no verao escaseaba a agua e moitos muiños non traballaban, non tiñan agua para traballar. Entón había que buscar onde ir. Outros iban alá a Mesejo, tamén co saco ao lombo, tiñan que buscar así sitios onde ir moer. É todo a costas. E despois se querías ir, por exemplo, a Barcelona ou así, como ibas? Ao tempo, No tren. no tren, No tren que iba... É onde se iba a coller o tren? a Barbantes. Non había outra estación, nin había un coche, non había un coche. E iba andando hasta Barbantes? Hasta Barbantes andando, por Ourantes, por aí, andando. Non había coches de... nin coches de línea, nin coches de... Eu xa os acordo, pero aquí o pai non. Dos autobuses? Que Non autobuses? había. Non había nada? Nada. No tempo non había nada. Había cabalos. O que tiña un cabalo iba nun cabalo. Pero que non andaba a pé. Un médico ou un cura, algúns tiñan cabalo, outros andaban a pé, como a nós. E despois a iglesia seguía igual que estaba ahora? Como? A iglesia se seguía así como está ahora? A iglesia máis ou menos estaba. Arreglouse un pouco, pero... Só co tempo
vivía un cura ali onde a iglesia e tiña casa ali, estaba ali o cura sempre, día e noite. Pero agora hai anos que morreu o cura e non veu ningún máis para ali. Ven o de Salamón de dicir misa aos domingos e a casa que tiña o cura está caída, xa está no chao, como tantas que hai. E ibas á misa, ás novenas e todo, ibase de noite, no inverno, cando era a novena das ánimas e todo eso, ibase de noite e viñase por unha carballeira, é un camiño cheo de bulleira, enterrabas os zocos hasta na bulleira. E os animales despois así as comidas? Non había linternas, e cando querías ir a un sitio de noite, que había unha matanza noutro pueblo, ou se te olvidaban os animales no monte? E ibas invitado a aquela matanza, e se querías estar despois para vir para a casa, non se vía nada. Dormías no camiño? Había que facer uns fachicos de palla. Un fachico de palla. E puñase de lume, e despois viñas abanicando así por o camiño co fachico, e ao abanicar ardía algo máis e alumbraba o camiño por onde viñas, que non había nin linternas nin nada. Así que... Ahora, contade así o que queirades nestes últimos minutos. Algo que se vos ocurra así, do pueblo, así do que non falamos nós aquí. Había un vello, según contaban, aquí o meu pai sabe o mellor, que iba a pedir, iba así de pedir limosna para se alimentar. E por onde iba dicía, ai, a ver se me tiran a limosna que teño un vello ali ao pé do lume, está ca boca aberta e rabea ca fame. E o vello que tiña ao pé do lume era un pote de 3 pés, e claro, estaba sempre ca boca aberta ao pote, e ele dicía que era un vello e pedía para aquel vello. É así algunha historia que sepades de algunhas persoas? Pois había outra que andaba pedindo, que aquela acordei eu, e dixía ela, aí que fame se pasaba. E unha vez diron un pouco aceite, e cheguei á casa e cocín unhas berzas, e botei así unha cucharadiña de aceite, e dixeron os fillos, ai que ben sabe o xo caldo. Que ben sabe o xo caldo, só con unha cucharadiña de aceite, e nin carne había para lle botar ao... E usted non se acorda así de ningún conto deses que había antes? Se acorda de algún conto de antes? Contos... Agora non me veñen ao sentido. Pero... Antes, pois, íbamos á noite a algún veciño que tiña máis leña que outros, íbamoslle para a cociña para cantarnos do lume. E non lle collían a leña para quentarse vostedes? Cantaban e contaban contos. Estábamos ali e contábamos contos para pasar a noite. E pasaban así toda a noite contando contos? Porque hasta daquela ainda non había luz. Estas casas são caiadas, estas casas são caiadas. Quem seria a caiadeira? Quem seria a caiadeira? Foi o noivo mais a noiva, foi o noivo mais a noiva. Com ramos de laranjeira, quem seria a caiadeira?
mar abaixo, vai paspalhando, com arada às costas, semeando o pão. Pelo mar abaixo, vai paspalhando, com arada às costas, semeando o pão. Que não deixas assentarem as mocinhas ao soalheiro. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte, onde não veja ninguém, que no monte é que eu estou bem.